Boiro 15 motores para a Romaría das Letras. O Pazo de Goiáns acolleu hoxe unha homenaxe ás cantareiras populares onde colaborou o tecido asociativo da comarca. As asociacións da comarca deronse hoxe cita no Pazo de Goiáns para comezar a semana de actividades previa á Romaría das Letras boirense. Co 17 de maio á volta da esquina, Cruz Vermella, principais organizadores do evento, quixo render homenaxe ás cantareiras populares coa actuación do grupo Mar de Cabo. O de hoxe vai a consistir nun encontro de asociacións. Estamos homenaxeando as letras galegas e que mellor forma que todas as entidades sociais, tendo en conta que o cantar popular é algo que nos une a todas as asociacións, que mellor que homenaxealo desa forma. Esta xuntanza, estamos diferentes asociacións de toda a comarca, van a actuar o grupo Mar de Cabo e a maiores, despois vai haber unha actuación de todas as entidades que están colaborando con nós neste día. Cáritas, Barbantea, Asociación Española contra o Cancro, Amicos, Agadea, Ámbaro, a Creba foron algunhas das entidades que coderon ao Pazo de Goiáns para desfrutar da música popular. Dende o Concello de Boiro salientaron o traballo do tecido asociativo ao promover actividades en prol do fomento da lingua e da cultura galega. Que estamos na Semana das Letras, que é a Semana Grande da Cultura, para nós é a Semana Grande do calendario anual. Estamos ademais no Pazo de Goiáns, onde fai 14 anos xa se fai a Romaría das Letras Galegas, que vai a ser este sábado que ven. Entón, para nós que xurdan máis actos ao redor das letras, ao redor da cultura galega, que os colectivos sociais tamén se unan a esta celebración das letras, nos parece moi importante que se faga no Pazo de Goiáns. Cada ano se vai reforzando máis a función cultural e social do Pazo de Goiáns. Nos parece un día importante a celebrar, por eso estou agradecido de que me deixen participar.